O Club de Fútbol Xuventude de Sisán naceu agora hai 3 anos. Dende os seus inicios tivo que recorrer instalacións municipais para poder desenvolver a súa actividade. Os ser os últimos en chegar no equipo decidiron amoldarse os horarios de ocupación destas instalacións para vir a adestrar, pero nos últimos meses consideran que o Concello os está discriminando respecto do resto de clubes. Reivindican un trato igualitario para todos. Sí, desde primeiras de que nos fundamos, pois unha vez que solicitamos campo para poder competir, campo municipal, por certo, se nos puxo en contacto ca directiva do outro club que comparte as instalacións, nos tuvemos que amoldar un pouco aos seus horarios. De primeiras, éramos novos nesto, aceptámolo, pero detectamos que os luns non son días para entrenar. Ese é precisamente o eixo da súa queixa. O Concello cedelles estas instalacións da Senra o luns no día despois do partido. Eles queren o martes, pero a súa demanda non atopou resposta. Nós o que reclamamos é que os martes se nos deixe vir a entrenar, porque entendemos que hai instalacións de sobra, como podes comprobar, para poder facer uso delas. Non pedimos o campo completo, pedimos medio campo a partir das 9:30, que penso que non que é completamente sensato, non pedimos nada que non este ao alcance de ninguén. Din que non é un capricho, senón que é algo lóxico. Non hai equipo en toda a comarca que entrene o lunes despois de competir o domingo, sobre todo tanto pola fatiga mental como muscular. O deportista ten que ter un período de recuperación. Denuncian tamén que os encontros os xogan no campo número 2, pero que o Concello cédelle os vestiarios do número 1. Aseguran que se está incumprindo a normativa. Usando os vestuarios incumplimos a normativa de seguridade da Federación, que implica que tanto os xogadores como o equipo arbitral ten que desplazarse por debaixo desta pasarela e por diante da cantina, cruzarse por onde están estas escaleiras, cruzarse cos aficionados para saltar ao campo. E incumple totalmente a normativa, cousa da que nos apercibiron de sanción xa 2 veces o ano pasado. Ante reiteradas peticións ao Concello sen obter resposta, no club decidiron dar un paso máis recorrendo a vía xudicial. Presentamos unha demanda no xulgado, creo que contencioso administrativo en Pontevedra, na que solicitamos que se conceda un reparto de horas equitativo e igualitario. Polo de agora, o equipo ten dereito a usar estas instalacións non só luns, tamén o mércores e o venres. Onte, o ser luns, aínda que estaban no seu dereito, non viñeron a adestrar. Decidiron aprazalo para hoxe, iso sí, noutras instalacións que lle cedan nalgún concello próximo, como últimamente Sanxenxo ou Meis.